creo que a día de hoxe se ten movido algo na medida en que dende onte en que o Concello fixo un requerimento para resolver a situación de alerta sanitaria na cidade. Por fin foi aceptado o ofrecemento do Comité de Folga, que o fixemos dende o primeiro día, de que se responsabilizaban eles de cubrir esa situación e, a par desa situación, pois tamén conquerimos a readmisión dos 10 traballadores despedidos. Ahora, de hoxe en diante, o que nos queda é que Urbaser, a dirección de Urbaser, se baixe da burra e acepte sentarse a negociar, porque non podo entender que teña a cidade de Lugo desde o luns pasado na situación en que está e que se sigas negando a sentarse a negociar. En calqueira caso, transcurrido 5 días dende o día de onte, se Urbaser non resolve o conflito do lixo, o Concello de Lugo vai a rescindir a concesión. O que está a pasar aquí é un exemplo realmente da utilidade que ten a reforma laboral que fixo o Partido Popular. Non é precisamente para crear emprego, sino que se está utilizando por parte das empresas é para isto, que era para o que o patronal estuvo presionando o Partido Popular, e é para facer unha reforma laboral que o único que buscan con ela é precarizar as condicións de traballo e reducir os salarios. Onde iso, ademais, Urbaser é unha empresa que está moi en vanguardia a hora de utilizar a contrarreforma laboral. E se neste caso, como o que está a pasar co Concello aquí de Lugo, pois ten a colaboración do Concello, pois moito mellor, é moito máis eficaz. Afortunadamente, eu creo que frente a iso temos unha arma clase traballadora que é a nosa unidade, é a nosa loita, e nese sentido os traballadores e as traballadoras do Urbaser están respondendo moi ben, é o 100% da plantilla que se está enfrentando a este intento de reducir as súas condicións laborais, e ese é o camiño que hai que seguir, a presión, a movilización e a fol. O conflito este ten, lógicamente, unha trascendencia moito máis aló do que é a propia empresa e moito máis aló do que é a cidade de Lugo. É unha referencia hoxendía e a saída que vai a ter pois vai a marcar claramente o que vai ser tamén futuros conflitos, porque neste caso é unha multinacional que pretende dar un escarmento en Lugo. Nós tamén como traballadores pois tamén temos que resistir o embate, demostrar a nosa na organización está a nosa forza e tamén dar un escarmento a esta empresa que sirva tamén para moitas outras. Sempre rebaixan no mismo, nas condicións sociais e laborais que conseguimos despois de moitos anos da loita sindical. Poder cobrar en situación de baixa, dispoñer dun número máximo de días de traballo, baixar o salario, sempre van o mismo objetivo. E mentres fan iso, os señores propietarios das grandes empresas a quenes xa se adxudican de forma absolutamente fraudulenta, disfrutan no palco do Bernabéu de excelentes calidades e condicións de vida e aparecen diante dos medios de comunicación como os auténticos señores poderosos e amos deste sistema. E iso hai que dicirlle que non. E dicirlle que non é defender os traballadores de Urbaser de Lugo, pero non vos esquecer, é defender os traballadores do comercio, é participar nas convocatorias de folga, é dicir non a monarquía, porque tamén hai que dicilo, e é enfrentarse abertamente a un futuro de miseria e de pobreza que nos queren impoñer.